Hai como unha especie de dibuxo dun mundo en branco e negro, parece un mundo este do nodo, do que é o propio mundo rural, non? Pois un mundo rural onde o único visible é o abandono, o envellecemento, e aquí non vas ter un proxecto de vida, non podes desenvolver un proxecto de vida pleno, sobre todo para as persoas mozas, bueno, pois un pouquiño casi como que o natural é que nos vaiamos, non? E nós realmente estamos totalmente en contra deso. Nosotros queremos nun mundo rural pois onde hai xente moza, onde hai xente con escollas diversas, onde hai xente nova que crea, hai xente maior que crea. Nós queremos noutros valores para o medio rural, pois valores... eu creo que temos moitas veces que facer toda unha resignificación das cousas, non? Nós desde o propio nome que temos, non? Sabemos que, por exemplo, cando dicimos en moitos foros, somos o Sindicato Labrego Galego, pois cando dicimos labrego, pois xa siga habendo unha connotación, non? Do que son os labregos. Bueno, pois son pois persoas, non temos coñecementos, somos persoas bueno, pois totalmente conservadoras, somos os que en teoría votamos ao PP, non? Quer decir que moi vinculados a toda esta idea, bueno, pois desta sociedade absolutamente con valores totalmente, bueno, pois vinculados a conceptos, bueno, pois son desde homofóbicos a todo tipo de cuestión. E nós bueno, pois pensamos que hai unha parte moi importante da sociedade que queremos definirnos a nós mesmos, exercer a nosa soberanía noutras claves, e que isto é unha parte esencial de nós mesmos, non? Pareceume así moi ben cando vin entrevistas como a que lle fixeron a Ángel estes días, non? Cando decía que é moi preciso que as organizacións, en particular as agrarias, en particular o Sindicato Labrego Galego, pois que saia do armario, porque se estamos dicindo que esta é unha realidade que está estivo e está sempre presente, pois tense que facer visible, e ten que, bueno, as persoas temos que ter a capacidade bueno, de desenvolver a nosa vida e os nosos proxectos, pois, bueno, dunha maneira plena, sin que, bueno, todo este dibuxo da sociedade, pois eso, tan gris, con esas claves, pois nos acabe, bueno, expulsando tamén a nos. Pensamos tamén que colocar os afectos no centro é unha cuestión especialmente revolucionaria no mundo de hoxe. Nos comezos da andaina do Sindicato Labrego Galego, bueno, pois creo que os postulados, moitos dos postulados do feminismo, pois foron bueno, pois unha parte esencial de un, cando menos dunha parte das compañeiras que iniciaron ou que nos fomos incorporando. Pero é certo que houve unha gran eiva, que é facelo con máis amplitude, cuestionar ese sistema binario, non só cuestionar a discriminación das mulleres, non, bueno, cuestionar toda a discriminación, pois, das persoas que no mundo rural, pois, bueno, pois, podíamos ter unha parella, pois, muller, home, ou identificarnos coa, bueno, pois, como biolóxicamente, bueno, fora un pouco o noso corpo ou non, quero dicir, e esa parte estivo invisible, e eu creo que, eu non teño moi claro, eu sei que Ángel e outra xente tenen reflexionado de que, bueno, moitas veces identificamos un rural moi opresivo para as persoas LGTBI, e é certo que eu creo que hai ese rural opresivo, tamén é verdad que en outros momentos houve outros espacios que non eran exactamente así de opresivos, en o que un pouco a comunidade non eran persoas que desenvolvían a súa vida, e había unha parte moi importante que esa non era a parte significativa que querían visualizar, non? Entonces non sei se é máis opresiva urbana ou a rural, non sei. Outro día falando con un compañeiro de Mondoñedo que vende, é un rapaz moi novo que vende Canarias, non, dunha cidade de Canarias, el decía que en Mondoñedo que na cuestión da súa identidade sexual, non, que bueno, pois el definiuse publicamente ainda incluso nun recital, sendo así un rapaz moi noviño porque está no instituto, como pois homosexual, el decía que se sentía con moito máis violentado na cidade e incluso con medo a ser agredido que non en Mondoñedo, con toda esa sociedade que é verdade, imaxademos Mondoñedo, quero decir que é un sitio onde sai algo
curas e monxas por ali, non? Afortunadamente, creo que non tenen todo o poder simbólico que tuveron algún tempo. Pero nós non entendemos pois, exercer a soberanía alimentaria e permitir a discriminación pois, a alguén pola súa escolla, porque escolla a quen amar ou porque escolle na súa vida bueno, pois, exercela dunha determinada maneira, non? Temos que eso, decir que eu creo que admitir, eu creo que é de xustiza admitir que para nós é unha gran eiva, quero dicir que isto non seña un punto de traballo esencial da organización e queremos que o seña, pero estamos dando os primeiros pasos, non? E para nós eses primeiros pasos, neles a conexión con outras organizacións, con outros activismos, con outras persoas é esencial. Que este camiño seña un camiño longo en o que avancemos e ese rural que queremos é un rural noutras claves, un rural onde a xente crea, onde a xente fai a súa liberdade de escollas, non queremos ser ese, bueno, pois un pouquiño ese bueno, rural do nodo, ese rural de, bueno, pues donde directamente pues os caciques exercen o seu dereito de pernada e ese é o modelo que queremos seguir, non? E creo firmemente que esta terra ten futuro, pero ten futuro coa xente moza, coa xente que crea e non con, bueno, pues con querer deixar isto a ermo e directamente simplemente chucharlle o sangue. E se queremos exercer a nosa soberanía, que eu creo que esta é unha cuestión esencial, a soberanía como pobo, a soberanía sobre os nosos corpos, sobre os nosos afectos, bueno, un pouco sobre, bueno, pues un pouco ter a capacidade de exercer as nosas escollas dunha maneira soberana. Eu creo que, a parte da diversidade sexual, a parte de escoller libremente os nosos afectos, eu creo que é esencial e esperamos que, bueno, dentro dun tempiño cheguemos a un mundo no que isto estea, non seña unha moda, senón que seña algo moi real e que teña, bueno, pues impregnándonos a todas e a todos e especialmente pois, a moitas organizacións que hasta agora non nos tivo, non?